querida y tan deportivamente rival, pero eso tamén é importante porque a fin de contas este ano é para celebrar. Realmente é importantísimo saber que os dous principales equipos galegos van a ascender a primeira división os dous xuntos. O único que sentimos é que teñamos que ser nosos de certa primeira, pero que veamos fazer. O caso é que vamos a estar arriba os dous, que é onde teñe que estar. É un placer para este grupo de Vigo e arredores estar nun lugar tan emblemático como a Cova Céltica. Moi agradecidos aos compañeiros Pedro e a Brais por ternos traído aquí esta noite. Queremos que pasedes un reto moi agradable en compañía da nosa música, que é o que sabemos facer, música da nosa terra. Empezamos con Paso Doble, se chama Paso Doble de Andor, que fixo un bello gaiteiro das terras do Rosal, por eso o dedicou a banda de música, a Asociación Musical do Rosal, e non recollemos dese repertorio para empezar esta noite aquí na Coruña. Continuamos con unha xota, empezade... Ah, non,
Infórmame aquí a Radio Apuntadores. Vamos a dedicar unha mazurca antes de nada moi especialmente a un grupo moi querido das terras do interior do noso país, das terras de Manzaneda, onde reinan ese grandísimo grupo que se chama Os Cochucellos. Un aplauso forte para os Cochucellos.